A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, desprazouse esta mañá a Tarrianso, onde coñeceu un dos proxectos máis desexados polo goberno do BNG na localidade, a rehabilitación das antigas vivendas dos mestres para convertelas en vivendas de alugueiro social. A nacionalista puso o BNG de Rianso como exemplo do cambio transformador do bloque dende os concellos. A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, coñeceu de primeira man un proxecto de vivenda social do goberno local de Rianso, ao que puso como exemplo de como o modelo municipal do BNG transforma en positivo mellorando a vida das persoas. Os nacionalistas teñen unha clara aposta por transformar vilas e cidades cun proxecto sólido que mellore a vida das persoas e demostre con feitos que logra concellos cun urbanismo sostible ben xestionados, afirmou. Claro, xa aquí onde vimos a coñecer un proxecto que para nós é todo un sinal de identidade do BNG, pois de como nos entendemos que desde os concellos hai que facer política social e facendo política social tamén podemos recuperar unha parte do patrimonio construído e esa é pois para nós unha das digamos, directrices nas que vimos de traballando e hoxe estamos aquí en Rianxo que foi un concello pioneiro que non tendo competencias en materia de vivenda pois decidiu tamén destinar unha parte dos recursos que ten o concello para poñer sobre mesa solucións a un problema que existe, non? E é pois, poder ter unha vivenda en alugueiro a un prezo razonable que sabemos que para moitas familias pois eso sigue sendo unha complicación, ben porque as rentas moi baixas ou ben porque é certo que tamén estamos vendo como o prezo dos alugueres a veces se dispara e eso necesita medidas concretas, non? Pola súa parte, o alcalde candidato Adolfo Muíños destacou a importancia deste proxecto de rehabilitación de vivendas, no que se van restaurar 8 vivendas e varios locais que levan moito tempo en desuso. O rexedor rianseiro afirmou que se pretende tamén dar exemplo e que os propietarios de inmobles de alugueiro poden reducir un pouco os elevados prezos. Por iso é tan querido que efectivamente estamos traballando nun proxecto que vai abranguer neste primeiro momento son 4 vivendas sociais máis 2 baixos que quedarán propiedade do concello e que ten unha continuidade, agardemos, subvencionada polo Instituto Galego de Vivenda e Solo, que financia aproximadamente 80% desta actuación, que terá o seu a continuación con un seguinte bloque de outras 4 vivendas e que nos permitirá, pois, daqui a algúns anos, contar con 8 vivendas públicas con ese perfil de alugueiro, cun umbral alrededor dos 200 euros para as persoas. Non? Toda esta baremación vai se facer a través de servizos sociais porque o perfil basicamente vai dirixido a familias monoparentais, familias numerosas, persoas vítimas de desafiuzamento, persoas con algunha situación social que exixan que haxa apoio público para favorecer que accedan a este umbral de prezo. Roldará aproximadamente, como decía, entre 200, 200 e pico euros. Son beneficiarias persoas que podan acudir a outro tipo de axuda pública para financiar parte dese alugueiro. As primeiras 4 vivendas estarán en servizos dos veciños e veciñas no prazo de 1 ou 2 meses. Adolfo Muíños destacou tamén que hai tempo que puseron unha parcela de 10.000 metros cadrados á disposición da Xunta de Galicia para a construción de vivenda pública. Hai unha parcela de aproximadamente 10.000 metros cadrados que se ten ofrecido para a creación de vivenda de promoción pública. Está, de alguna maneira, agardando que incluso os tempos dos promotores sexan millores, porque tamén é algo que nos comentan agora os fondos buitre, tiran a baixa dos prezos, da venda dos prezos deses pisos que lles foron axudicados e está facendo que algunhas promocións públicas non saian adiante e non haxa tampouco interés en promotores privados de tirar para adiante de promoción pública. Mesmo no caso de Rianxo, claro, temos uns 10.000 metros que están a disposición do Instituto Galego de Vivenda e Solo para, se así o quere, erguer vivenda de protección oficial. A líder nacionalista instou a todas as persoas que reclaman un cambio transformador dende os concellos a que o 26M collan a papeleta do BNG. E que os galegos e galegas que queiran cambios reais no seu concello, a súa aposta é o BNG. O BNG é a garantía dun cambio real nos concellos frente pois, ao bello bipartidismo de sempre e frente a esas políticas do rupturismo que nos decían que iban a cambiarlo todo e que ao final non foron capaces pois, nin tan siquiera casi de xestionar o día a día. O BNG onde goberna pois, ten un proxecto sólido, con confianza, un proxecto que mellora a vida das persoas.